A continuación, pois, bueno, vai falar o presidente do noso partido, que é Xavier González, e finalmente, pois, rematará Galera. Moitas gracias. Como estades sentados vos tamén conseguirá estar, o sea, de esa maneira, parece. Normalmente cando... Primeira cuestión, vamos a empezar por orden. Síntome moi a gusto cada vez que piso o rural de Galicia. O mellor, pois, porque son unha persona de povo, porque creo que os partidos políticos estánse convertindo cada vez máis peligrosamente en multinacionales da política, donde van a todos os sitios a captar votos, a captar clientes, pero non a manter o proxecto, nin a escoitar a xente, nin as necesidades da xente. E creo que o rural ten que, de alguna maneira, superar ese complexo de inferioridade que parece que ten sempre na política e facer valer a súa voz. Por iso, eu cada vez que veño a estes sitios, que veño ás zonas rurales, que afortunadamente hoxe o Partido Galeguista en Galicia é un partido que ten unha fonda conexión con ese eido rural, no sentido que aquí grandes cidades hai 3 ou 4 e o resto todo, ainda que sea Ourense, eu vivo en Ourense, nunha cidade de 120.000 habitantes, e sigue sendo un pueblo, seguimos tendo os eidos casi xustos ao lado, e sigue habendo unhas características socioeconómicas que van. Dentro desa dinámica, cada vez que eu veño aquí a escoitar, a mí realmente me satisfai moitísimo manter o contacto, me enriquece profundamente falar con todos vós, porque levo ideas que melloran as ideas que eu podía ter antes, non? Falar con vos, como falar antes con Antonio, ou falar no seu momento con Jorge, levarme para casa a sensación de que hai unha Galicia, que hai sempre un instinto institucional de ter calada, de tela agachada, de tela sometida, de tela condicionada, pero esa Galicia sigue vivindo e sigue resistindo, a mesma Galicia onde resistiu o idioma, onde resistiron tantísimas outras cousas que non se lle dan o mellor o valor que ten. A provincia da Coruña é unha provincia complexa, moi complicada, porque ten 3 núcleos de poboación moi importantes, que é ese mesmo que Santiago, Coruña, que establecen unha especie de eixo, incluso un eixo económico. Eu comparo sempre, na miña modesta opinión, co que poden ser precisamente estas grandes empresas multinacionales, que chegan aos povos, un exemplo pode ser Vigo, por exemplo, coa Citroën, ou esas cousas, e crean unha actuación e unha actividade socioeconómica e ou industrial que non deixa de ser, en certa medida, artificial. Por canto é capaz de, no momento que existen millores condicións de mercado, irse a outros sitios. Quen permanecen neses momentos? Pois os pequenos empresarios, pois os autónomos, pois a xente do rural, o sentido de sempre, aquelas persoas que invocan no sentido cooperativista que sempre defende o Partido Galeguista, a xente ao cerne da terra e ao futuro da terra. E dentro da provincia da Coruña, o que é o Concello, a circunscripción electoral do Partido Xudicial de Santiago, onde está Pesordes, onde está agora mesmo Frades, Ames, no seu momento, Oroso, que son agrupacións moi importantes dentro do partido, teñen que ter un papel de liderazgo que é responsabilidade vosa. E que eu estou absolutamente seguro que neste caso sí se vai a cumprir. O proxecto de nós como partido, desde logo, non ten nada que ver con paracaidistas. Non nos interesa xente que aterrice no partido para cumprir as súas expectativas personais. Tampouco nos interesa un partido de pastores e borregos. Interesanos literalmente un partido de equipo, un partido no que haxa moita xente disposta a escoitar, a aprender e a dar esas iniciativas. Por iso que estou moi a gusto entre vós, por iso cada vez que poda vir onda vos e que queredes que este aquí, que estarei con vos co pé do cañón e loitando por esa Galicia que sinto, que sinte Antonio, que sinte Jorge, que sinte Victorino, Siberio, Moroso, toda a xente máis. Dicirvos tamén que hoxe non está aquí Manolo Soto, secretario xeral do partido, a pesar de que tiña moitísima ilusión de vir, pois por unha cuestión de, vamos a ver, como se pode chamar, incontinencia intestinal derivada de vírica, de non sei que cousa desta. Esa exactamente é a situación. El quere vir aquí, quere estar con todos vós, como outra xente. É dicir, aquí, se o vedes, temos aquí personas de outros puntos de Galicia, de Lugo, de Grove, Chesky, porque, ao fin e ao cabo, conformamos ese equipo común que ten que cambiar este país. Gracias por recibirnos, e gracias por recibirnos ben, e gracias por fagerme sentir, pois, millorado, que vou para casa con moitos máis ácidos que o mío traía.